morte porque te estás afogando. Haces algo máis, son. É que se acerco máis. Pero do zoom me refiero. É que non sei onde está o zoom. Sí. Ai, señoriña, non. Non, é que se mete máis no medio. Digo eu. Pero non será mellor que os graves cando estean eles bailando. El díxome todo, que grabe todo. Dixo que grabaras todo. Jo, que maneira de estupeado, jo. Que? O sea que... O sea que... Se deixa de disfrutar do espectáculo, entendes? Xa. Que maneira de aceirar, de arear. Irene, sabes que isto grava o sonido, verdad? Que está grabando o que estás dicindo aquí. Eu non podo borralo, non sei borralo. Ai, Dios. Perdón, era broma. Ay, claro, qué vergüenza.